Calor non tengo ninguno de momento. Si entraremos en calor. Bueno, empezamos entón, que ahora sí que estamos todos e hora, vale? Bueno, Ali xa comentou que non podía vir. Sí, excusamos a Ali que hoxe non pode vir, vale? Entón, empezamos co orde do día. O primeiro punto do orde do día é a aprobación, se procede, do borrador da acta anterior, da do 25 de xaneiro. Algo sobre a acta, Partido Popular? Non, nada que comentar, boas tardes. Partido Socialista? BNG? Pasamos entón a votación. Votos a favor de aprobación da acta? Abstencións? Unha abstención e o resto a favor. Ben, o segundo punto de orde do día é apoio á solicitude de posta en funcionamento dun ciclo superior de animación de actividades físicas e deportivas no IES plurilingüe de Fontexería. Bueno, tal cual está na proposta que vos chegou. É verdad, que non, perdón, que se me pasaba. Como non se puderon celebrar as comisións informativas por falta de quórum, antes de proceder a debatir e votar os asuntos hai que ratificar a súa inclusión na orde do día, vale? Porque non veñen informadas polas comisións informativas que non se puderon celebrar. Entón, antes de nada, se vos parece, votamos a inclusión na orde do día do punto e logo, se queda incluído, pois debatimos e votamos, vale? Non sei se queredes comentar algo sobre a inclusión, non sobre o contido do asunto. Poden ir as dúas xuntas, sí. Se queredes as dúas xuntas, as dúas xuntas. E iso non era mellor someter as comisións informativas? Non era mellor celebrar as comisións informativas? É que as comisións informativas xa foron convocadas, pero non se puderon celebrar por falta de quórum. Bien, pero tampouco se fixo constar na convocatoria da comisión informativa que para o caso de non haber quórum que se señala 2 horas despois ou non sei que para poder celebralas. É unha hora despois. Claro, por lei é unha hora despois, pero tampouco había quórum unha hora despois. Bueno. Entón, para poder tal hai que ratificar a inclusión. Por nós non hai ningún problema, se queredes deixalas para tratar en comisión, podes deixalas, pero tampouco temos ningún problema en incluílas, como queiras. Nos danos igual, o que pasa é que, a ver, por non incurrir en un defecto de forma e non acostumbrarnos a traer puntos de orde do día ao pleno donde non se celebran as comisións informativas. O sea, nos creemos que estes 2 puntos de orde do día, que son os únicos, que tamén hai no pleno, porque o pleno, como sempre, ven baldeiro outra vez, pois creemos que o importante sería que, o sea, que non, ao final que non se vai a traer ao pleno puntos de orde do día onde non haxa comisión informativa. Nós tiñamos varias cuestións para comentar nas comisións, entón podemos deixar. Pois entonces mellor que deixalas en riba da mesa e que digo, vamos a ver, as comisións informativas foron convocadas en tempo e forma. Sí. E estivemos aquí a súa hora puntualmente, representantes do Partido Popular e representantes de Compromiso por Galicia, vale? E os representantes do Partido Socialista e do BNG non asistiron. Por motivos laborais. Polo que fora. Non asistiron, pero a convocatoria estaba aí. Ahora, ademais, que acordáramos que era máis convinte para todos os grupos. Foron convocadas en tempo e forma. O funcionario encargado de convocalos chamou as persoas que non estaban na comisión e que estaban convocadas. Non. E dixeron, o funcionario encargado chamou por teléfono e o que nos trasladou ás 9:30, non ás 8:30, bueno, un pouco despois das 8:30, vendo que non estabas. Era igual. É igual, o conto é que foron convocadas en tempo e forma, non é que non se convocaran. Pero non se celebraron. Non se celebraron porque non había quórum, entón,
como un dos puntos é importante facelo porque tampouco convén moito retrasalo moito por tempos, para a solicitude do ciclo superior, por exemplo, porque senón se vai moito no tempo e non vai chegar a tempo. Entón, bueno, eu prefiro someter a votación a inclusión da orden do día e logo cada un facedes o que queirades. Eu si podo facer unha observación, déase conta de que o pleno do mes de marzo vai haber que adiantalo, porque coincide en Semana Santa. Coincide en Xoves Santo, sí. Entonces, eu supoño que se adiantará. Entón, bueno, mellor o tempo tampouco vai a ser faltan 3 semanas, prácticamente. Co cal, o tempo tampouco vai a ser que se non vai a pasar tanto tempo. Bueno, eu propoño a inclusión na orden do día. Votámoslo por separado todo xunto, como queirades. Nós teñamos varias cuestións que nos gustaría tratar en comisión para aclaralas, máis que nada. Pues entonces, nós non temos inconveniente de esperar a celebrarlo no próximo pleno de marzo. Votamos en contra. Votamos a inclusión da orden do día do punto número 2 de apoio a solicitude de posto en funcionamento do ciclo superior de animación de actividades físicas e deportivas no IES plurilingüe Fontesería. Votos a favor da inclusión na orden do día? En contra? Abstencións? En contra? 7. Entón non se inclúe na orden do día. Vale. E o terceiro punto, igual, polo mesmo motivo, necesita a ratificación da inclusión. Entón, igual, xa que estamos, votamos a inclusión. Votos a favor da inclusión na orden do día? En contra? Vale. Non pasa nada. Ben, o punto número 4 era dar conta para coñecemento das resolucións de alcaldía dende a número 1 a número 107 de 2018 e das xuntas de goberno local número 32, número 33 do 2017 e número 1 do 2018. Era o punto número 4. Número 5, mocións. Alguna moción de urxencia? Sí? Vale. Gracias.
Sí. Está. Bueno, como é unha moción de urxencia, antes de nada, tratamos a urxencia, vale? Bueno, queres justificar a urxencia? Sí, vai para a Paula. Bueno, presentamos a moción como moción de urxencia porque cando se convocou a folga xeral xa estábamos fora de prazo de presentación de moción de maneira habitual. Bueno, consideramos que é urxente, sí que é. Sobre a urxencia. Bueno, en outras ocasións en este pleno, o mesmo BNG votou en contra da inclusión por urxencia de asuntos que son de sobra coñecidos que efemérides que se celebran. Entonces, se nos basamos nos precedentes, que creo que tamén hai que telos en conta, pois todo o mundo sabía que o 8 de marzo é o Día Internacional da Muller Traballadora e en outras ocasións vos mesmos e o equipo de goberno pois votou en contra da inclusión de asuntos porque se considerou que as efemérides teñen data fixa e todo o mundo sabe cando son. Partido Socialista. Bueno, nós primeiro votamos en falta un informe da señora secretaria, porque como neste pleno da Corporación de Muros agora hai que saber cales son as mocións que se poden presentar e as que non, porque a última vez que presentamos os tres grupos políticos unha moción no mesmo sentido, a señora secretaria dou un informe dicindo que non se podían traer mocións por urxencia, entón queremos saber se esta é unha desas que se poden traer por urxencia ou non, primeiro. E segundo, con respecto a urxencia, nós concordamos ca portavoz do Partido Popular dicindo que efectivamente o Día da Muller Traballadora sábese desde fai máis dun ano que día é, e eu creo que esa folga estaba convocada con anterioridade, incluso con anterioridade a convocatoria do pleno, co cal, e seguindo na línea da política que está facendo o BNG aquí, nos imos a votar en contra da ausencia porque primeiro tuvo tempo para presentala, creemos que sí que hai que presentar e de todas formas pretendemos que quede en riba da mesa para o próximo pleno. BNG. Nada, simplemente decir que isto non é unha efeméride, senón é unha convocatoria dunha folga. Non estaba convocada a folga cando estábamos en prazo de presentación de mocións. Si o Partido Popular e o Partido Socialista consideran de que non é un caso importante a tratar, pois alá elas. Poden informar a Secretaría sobre a posibilidade de que sexa incluída? Sí, yo entiendo como una declaración institucional de apoyo a más que otra cosa. Este no es un asunto que requiere informes previos sobre secretaría de intervención, como podría ser algún caso anterior, que no sé si era de más para de secretaria de supuesto que se refiere a la propuesta del PSOE, es una compañera mía. Yo esto lo entiendo como una declaración institucional de apoyo a una determinada cuestión de no veo ningún tipo de problema legal que sea incluido. Por urgencia, si el Pleno acepta con mayoría absoluta la inclusión del Pleno. Bueno, a nós si nos parece importante e urxente. Vale, pasamos á votación da urxencia. Votos a favor da inclusión por urxencia? En contra? Vale. Ben, entón non se inclúe na orde do día por non acadar os votos suficientes. Os votos en contra de PP e PSOE. A ausencia, claro, se digo, non se inclúe na orde do día por urxencia. Ben, punto número 6, robos e preguntas. Partido Popular? Bueno, pois unha das cousas que lle queríamos rogar, en primeiro lugar, é que faga o favor de contestar as preguntas que lle facemos, porque temos moitísimas, nós transmitimos en moitas ocasións preguntas de cidadáns, de veciños do Concello, que se sinten pois en tanto ninguneados porque vostede non contesta o que lle preguntamos.
No encanto Entroido, pois queremos dar a nosa máis sincera noa a todas as comparsas, grupos e persoas que dun ou outro xeito fan que o Entroido Muradán pois siga sendo un dos mellores da comarca. E unha vez dito isto, pois non podemos deixar de mencionar as novedades incluídas polo goberno local nas bases do concurso de comparsas deste ano que suscitaron pois bastante polémica. Pedíase que as comparsas nomeasen un representante que tiña que asinar un compromiso polo que se responsabilizaba de que os membros da comparsa non inxiran bebidas alcohólicas nin interactúen directamente co público ou asumiran as consecuencias que puderan resultar da mesma. Supoñemos que se refiren ao desfile porque tampouco as bases o din. Nós entendemos que o Concello pois pode poñer, por suposto, unhas normas a cumplir polos participantes nesta ou noutra calquera actividade. O que non parece de recibo é facer responsable a unha persoa do que fan outras coas que únicamente a une o feito de participar na mesma comparsa. Menos mal que este ano pois foi o público o que interactuou coas comparsas e non ao revés, porque senón todas as comparsas participantes terían que asumir as consecuencias. Con isto o que queremos é rogarlle que pensen ben as normas que poñen, porque isto senón vai ser un sin vivir. Outra pregunta que tiñamos, que xa comentamos anteriormente, é o cambio da data do pleno do mes de marzo. Tamén queríamos comentarlle, porque vimos na prensa que o pleno extraordinario para o nomeamento do señor Gestal como fillo predilecto e entrega da medalla Vila de Muros está previsto para o día 1 de abril. No pleno anterior, no do nomeamento e otorgamento desta medalla, indicou vostede que a organización do acto pois que se faría contando cos 4 grupos. Non sabemos se ese contar con todos os grupos pois é que leamos na prensa as decisións que toma de acordo ou non co interesado, pero creemos que debería facernos partícipes de outra maneira. Queremos saber tamén se se sigue facendo o mantemento do cementerio de Atalaya. Se teñen data para o inicio das obras no lugar de Torea. Se pensan adoptar algunha medida no acceso a Portugalete, xa que temos noticia de que varios vehículos pois destrozaron as rodas por pedras e outros elementos que están colocados pois nos bordos da rúa. Entón, a ver se poden mirar este tema e facer algo ao respecto. Hai xa meses que o Paseo de Louro está sin luces. Gustaríanos saber se teñen pensado repoñelas. Vimos na prensa que o Compromiso por Galicia está pedindo en outros sitios que se faga un censo de persoas maiores que vivan soas. Entonces, bueno, parecenos unha idea boa, porque ao mellor pois é necesario ter pois un certo seguimento desa xente e supoñemos que o que irán a poñer en práctica aquí, xa que o están pedindo en outros sitios, nos gustaríanos que nos comentara algo ao respecto. Na Xunta de Goberno Local do 29 do 12, a número 33, aprobaron dentro da orde do día unha relación de facturas a 70 do ano 2017 por importe de 60.540,60 euros e fora da orde do día unha relación de facturas a 68 do 2017 por importe de 127.363,50 euros que non achegan na documentación do Pleno. Entonces, a ver se por favor nos las poden enviar por correo electrónico. O Goberno local acaba de iniciar un proceso de regularización e revisión das terrazas existentes nos locais de hostelería do noso concello. Din que van a revisar os aspectos que poidan causar molestias á cidadanía. A nós, o que nos parece que hai que revisar é a ordenanza, porque a verdade é que a súa implantación tal cual está presenta bastantes problemas polas características peculiares do noso concello do Casco. Entonces pensamos que se debería aproveitar esta revisión para facer un análise da problemática que presentan e tratar de buscar solucións. Vostedes falan moi a menudo da promoción turística e creemos que non se pode olvidar que un dos piares da promoción turística é a hostelería. E a promoción, sin ese soporte, pois perdería bastante. Tamén é un rogo para que valoren a posibilidade de facer ese análise.
En relación co 8 de marzo, nós, isto non é un rogo, é unha exposición sin máis, non sei se me permite a presidenta facelo. Vimos que se están a facer distintas convocatorias de folga, de outros actos e tal. Desde o noso, da nosa humildade, desde o noso pequeno ámbito, pois o que vamos a facer é lanzar un vídeo nas redes, pois que é un pequeno homenaxe a mulleres traballadoras deste concello, de distintas profesións, e é o tributo que lle queremos rendir. Por último, queríamos facer un último rogo. Hoxe publicouse o anuncio sobre o expediente de rectificación do deslinde de costas en Esteiro. É un tema no que traballaron varias corporacións deste concello e que é de interés, creemos que para todo o mundo. Nós, no seu día, pois tamén nos interesamos en costas por este asunto. Aseguráronnos que o iban intentar iniciar e, efectivamente, pois así foi. O que lle pedimos en este rogo pois é que informen, se os veciños veñen aquí a informarse, que os asesoren ben, que teñan en conta as súas opinións e que a ver se somos capaces de que isto acabe ben para todos. E máis nada, moitas gracias. Moi ben. Bueno, con respecto de contestar as preguntas, creo que as contesto todas ou prácticamente todas. Con respecto ao entroido e as novidades que hai nas bases, as bases, como vostede leu, non proíben interactuar co público e a nós nos parece, e a min especialmente, pero a todo o grupo de goberno nos parece de sentido común que non se poida beber alcohol durante o desfile e durante o concurso de comparsas. Logo, cada quen que faga o que queira. Porque, bueno, por moitos motivos, porque hai moitos menores disfrutando dese desfile e concurso de comparsas, porque, por desgracia, hai persoas que non calculan ben a cantidade de alcohol que poden beber sin acabar perxudicadas esas persoas e ás veces acaban xenerando algún problema ou podendo xenerar algún problema. E con respecto de interactuar co público, como ben leu, non se prohibiu a interacción co público, sino que se deixaba claro que en caso de interactuar, a comparsa, a través da persoa representante, evidentemente, sería responsable dos danos ou consecuencias que tivera, o cual tampouco nos parece tan descabellado, francamente. Nos pensamos que se pode interactuar sin problema ningún e sin causar ningún problema. Pero se pasa algún problema, eu creo que o normal é que a persoa que de vontade interactúa e xenera un problema, que se arregle con aquela outra persoa que lle causa o problema. Non nos parece nada tan descabellado. E o do alcohol que me parece sensato, simplemente. Xa me preguntou e lle estou contestando, que di que non lle contesto, pero lle estou contestando. Sobre o cambio de data do mes de marzo, precisamente estábamos hai un rato mirando o pleno de marzo, que coincide en Xoves Santo, e temos que mirar cando poñelo. Pero, bueno, o consultaremos. E enlazando con isto, posteriormente a eso, volvemos a falar coa persoa homenaxeada e el prefire efectivamente o día 1. E ademais nos enviaron xa unhas notas sobre como debería ser o acto. Algo que temos pendente de concretar e de pasarvos para consensualo. Aquelo sigue en pé, pero dende o grupo de goberno non se lle enviou nada á prensa, dende o grupo de goberno. Por lo tanto, nós non respondemos polo que outras persoas lle mandan. E o que dicen sigue en pé e así será. E, de feito, xa hai correos electrónicos dende o Concello a todos os grupos políticos. O mantemento do cemiterio da Atalaya agora mesmo está facendo a propia brigada municipal, si que está facendo a brigada e estamos vendo a posibilidade de volver a sacalo. Data de inicio das obras de Torea, data concreta non hai, porque falta o último trámite. Houve unha oferta temeraria, nos falta ter o informe do técnico sobre esa oferta temeraria e finalizar a adxudicación.
das pedras na carretera de Portugalete chegou hai moi pouquiños días unha solicitude dunha persoa e xa foi a Policía Local por ali e estamos tamén traballando no asunto para que as saquen ou retiralas, porque sí que achican aínda máis esa carretera que esa de por sí é estreita. As luces do Paseo de Louro é un traballo que está pendiente aínda na brigada. Do censo de persoas maiores en este concello aínda non empezamos con eso, pero sí que efectivamente é unha proposta de compromiso e é unha proposta que valoramos seriamente tamén aquí no concello, que nos parece moi importante ter localizadas as persoas maiores que viven solas. Enviaremos a relación de facturas e sobre o de regularización e revisión de terrazas, bueno, sobre o de revisar a ordenanza é do 2014. Hai outras que son bastante máis vellas, esas se aprobaran no 2014, gobernando o Partido Socialista, e en principio vamos a seguir con ela. Se hai algunha cuestión que lle parece importante revisar, o valoramos e o temos en conta sin problema. E se hai acordo, a modificamos, E sobre o de atender os veciños, procuramos facelo sempre. PSOE. Bueno, primeiro vou facer un rogos, se fai favor, apúnteos, porque dispós os veciños efectivamente din que non se lle fixo caso. No camiño de Liñares había que limpalo e limpar as rejillas, porque cando chove baixa moita agua por ali e non desagua. Diante da panadería de Esteiro hai un furado que leva meses ali e que non se lle tocou tampouco. Queremos saber cando se van a arreglar os furados que se fixeron na plaza do Concello pola colocación da carpa e de palcos e de máis cousas que se colocaron aí, porque en concreto na colocación desta última carpa fixéronse uns daños moi importantes na pedra, que leva 2 anos ou 3, non creo que leve moito máis colocada, e xa está en cachos outra vez, precisamente porque non se preveeu a posibilidade de non furar esa pedra. Entón, queremos saber cando se van a revisar esas pedras, cambialas e tomar medidas para que non volva a pasar, porque creemos que eso fixémolo con cartos de todos os veciños e veciñas de Muros e chegaron aí non sei cantos camións e furaron as pedras de forma totalmente indiscriminada e bueno, a xente comenta que eso que non pode ser así. Con respecto ás facturas que di o Partido Popular, nos dicimos o mismo, en unha xunta de goberno local donde se acorda pagar unhas cantidades moi importantes e non se nos mandan as copias das facturas, desas facturas que acordaron pagar, co cal o traslado ese que se nos dá neste punto de traslado das decisións do grupo de goberno non é certo, porque nós non temos esas facturas. Tampouco temos, e pedímolo en máis dunha ocasión, os informes de intervención, os reparos de intervención. No último pleno volvemos a pedir e non se nos axuntaron ni se nos mandaron por correo electrónico, como di vostede. No decreto na Xunta de Goberno Local do 22 do 12 do 17 aproban varias facturas de Espina e Delfín. Queremos saber se esas facturas que vostede lle vai pagar a Espina e Delfín llas paga ou llas vai descontar da débeda que ten co Concello de Muros. Tamén queríamos ver, vemos que no decreto 99 do 2018, creo que é 99, 2018, a interventora repara outra vez a nómina. Queríamos ver ese reparo e saber por que reparaba a nómina. Será porque non hai cartos ou será polo mismo, porque non hai presuposto. Tamén queríamos saber cando se vai facer o presuposto. Logo temos que rogarlle que unha petición de moitos veciños e da xente maior, se era posible a colocación dunha barandilla no Camiño Novo, no centro, porque hai un montón de caídas aí nesas escaleiras que son irregulares e parece ser que se solventaría a colocación dunha barandilla. Con respecto ao deslinde de Esteiro, que foi un traballo que fixo a
os asesores que estuveron no Concello de Muros, que é un dos traballos máis importantes que fixeron no Concello durante moitos anos, eso e a solución do derrumbe do edificio Sertaxes de Esteiro. Tamén queremos saber que comunicación ten o Concello e efectivamente que se cree unha oficina para informar os veciños de como teñen que facer unha vez se aprobe ese deslinde. Con respecto ao polígono, queremos pedirlle ao Concello e outro rogo que se limpe a parte que lle toca ao Concello, porque está un estado desastroso. Queremos saber tamén se fixeron antes da reunión e do traspaso da presidencia da Mancomunidade da Agua, se fixo algunha xestión con Espina e Delfín polo problema que surdiu no Concello de Muros e que está latente debido a que vostede non comunicou o fin do contrato, e se Espina e Delfín iniciou algún trámite ou se que hai dese expediente. Logo, con respecto ao das terrazas, que efectivamente tamén foi unha ordenanza feita polo goberno do PSOE, polos asesores urbanísticos, que está claro que traballaron arreo. Queremos saber cantos expedientes sancionadores hai abertos no Concello de Muros con respecto á colocación das carpas. Porque si coñecemos que hai un expediente por a colocación de unha sola carpa, pero hai máis carpas no Concello. Entonces, non estamos dicindo que se incoen expedientes sancionadores, sino que se trate de legalizar as carpas que hai de acordo ca normativa, ou que se lle comunique cales son as solucións a tomar para poder legalizar esas carpas. E creemos que, esperemos que a contestación a esta pregunta será que se lle mandou unha comunicación a todo o mundo e que se está estudiando todas as carpas que están e non solamente unha. E creo que nada máis. Bueno, en canto de limpar o camiño de Liñares e de sinalizar o furado no Artón, son recados que xa están dados. Se non está sinalizado o furado do Artón, por exemplo, non van a tardar porque xa teñen o recado dado, e o de limpar o camiño de Liñares e Rexillas, pois yo comunicaremos tamén a Brigada de Obras. Sobre os furados na praza do Concello, mandaremos a Brigada que o revise. Pero sabe que sei que se fixeron furados para colocar a carpa, pero o ano pasado, e igual tiñan que os furados que había, que eran pequenos, en sitios onde non causaran daños, deixalos tapados. Entón, por se acaso, vamos a revisalos. Lle mandaremos tamén as facturas cando lle mandemos ao PP, lle mandamos tamén ao Grupo Socialista sin problema ningún. E os reparos? E os reparos. E o da nómina tamén, que pide, sin problema. O presuposto estámolo facendo, xa o sabe, ademais. Colocación barandilla no Camiño Novo. Precisamente estamos vendo de colocar barandilla no Camiño Novo, mas na subida de San José, nos dous sitios. Porque hai moitas persoas que transitan por aí, algunhas con problemas de mobilidade, usan maiores, e nos dous sitios estamos traballando na colocación de barandillas, nos dous sitios. Parque empresarial, limpeza, Quintela, da parte do Concello. Estabas ti con eso? Bueno, da limpeza das parcelas que tocan ao parque empresarial xa se pediron orzamentos, recibíronse 2. Hai feita unha proposta, está pendente de que se fa unha retención de crédito que aprobe o gasto a Xunta de Goberno local. Unha retención de crédito do presuposto de 2014. Está. Sobre o das terrazas, vostede di que hai un expediente sancionador. Non hai un expediente sancionador. Non hai, non me interrumpan. Non hai ningún expediente sancionador agora mesmo por terrazas.
ningún. Hai algún expediente aberto, pero non sancionador, por colocación de terrazas sin licencias, sin autorización. Solo un. Hai un. Con respecto á xestión con Espina e Delfín, antes de pasar á presidencia, xa lle comentamos o que había. Había prórroga, como vostede sabe, e agora a presidencia xa está en Carnota. E con respecto ás contas, tamén sabe que hai que facer as contas finais, que se estaba traballando neso, e tamén sabe que dende que se nos foi a interventora, agora temos unha acumulada e non pode abordar o traballo que supón, o volume de traballo que supón facer ese cálculo. Si se avanzou solicitando información e documentación a Espina e Delfín e si que hai o traballo iniciado. Están agora en Carnota seguindo. E con respecto do deslinde, pois, bueno, procuraremos que vai ao mellor posible. Venega. Ben, primeiro de nada, queremos facer un rogo, que non tiñamos incorporado como rogo no que teníamos preparado, que é que o goberno adopte unilateralmente os acordos que teníamos na moción presentada a respecto do 8 de marzo. O 8 de marzo, efectivamente, conmemórase como todos os anos o Día da Muller Traballadora a nivel internacional, pero este ano, especialmente, vai haber un evento histórico que non tivo ningún parecido, xa, ni siquiera como folga xeral, non hubo nunca na historia unha folga xeral internacional acordada por distintos países e demais, e non hubo nunca tampouco unha folga exclusivamente de mulleres. A respecto do que se votou neste pleno sobre a urxencia e demais, bueno, eu entendo que aquí se queira facer partidismo con todo, nos non o vemos correcto, e a respecto de se estaba convocada ou non a folga, con anterioridade pode ser, non sei, esta folga está convocada en máis de 50 países, desde logo, cando se socializou por aquí, e cando nos tivemos coñecemento desta folga, non tiñamos marxe de preparar a moción para traela en tempo e forma, para que viñera con a moción. Por eso traemos desta forma. E así o comentamos cando explicamos na propia moción. Por eso que considero que non era esa a razón de que non se votara a favor, senón que eran outras, que non se quería, pois, o mellor, debatir deste tema nesta Cámara, porque o mellor a algúns grupos políticos non lle interesa debatir destas cousas, porque poden salir perxudicados polas siglas que defenden. Dito isto, queremos deixar constancia de que a folga vai ser un feito histórico, a primeira folga de mulleres que se convocou nunca e que ademais que se vai celebrar en boa parte do mundo. Unha folga na que se vai exixir a mellora das condicións sociolaborais das mulleres, pero non só iso, vai exixir que se tomen políticas de verdade e máis alá de facer vídeos conmemorativos de homenaxes e demais, que está moi ben, que nos o fixemos tamén fai 2 anos, que moito máis alá de eso, que son boas intencións, que se fagan políticas reais que acaben cas diferencias entre non só diferencias salariais, laborais, senón as diferencias en todos os ámbitos entre as mulleres e os homens. Parecenos fundamental que en Muros se socialice esta folga, que se coñeza e que se apoie, ademais. Por iso pedimos ao Concello, rogámoslle que o Concello de Muros se adira á convocatoria da Folga Internacional de Mulleres do día 8 de marzo e que promova que se secunde dita folga en todos os centros de traballo do noso municipio. Vale, dito isto, vamos xa aos rogos e preguntas que teníamos preparados para o día de hoxe. Queremos saber se o Goberno ten interese na posta en marcha para este verán do Noitebús. Queremos saber se valoraron algunha alternativa ante a negativa das empresas consultadas a prestar o servizo. Temos constancia de que na zona de Ventín, en Abelleira, desde o mes de xullo, hai instalados na pista 3 contendores de lixo a maiores dos habituais. Ditos contendores están cheos desde o verán e cando pasa o camión de recollida non os baleira. Está o Concello ao tanto da existencia dos mesmos. Rogamos que se solicite ao servizo de recollida de lixo que os baleire. E falando de Ventín, falou a alcaldía que a empresa responsable para que amañe a fochanca provocada polo paso das tuaxes. E outra de Ventín, tamén histórica, cando se vai a retirar o pau da luz da baixada para o campo da festa.
Seguindo cas históricas sobre as obras ilegais na Illa da Creva, queremos saber se o Concello procurou algunha nova sobre estas obras ilegais que ali se levaron a cabo. Queremos saber se o Goberno Municipal ten todo preparado, pregos, permisos, para pôr en marcha o proceso de licitación da obra de reforma do Cine París. Rogamos que, pola súa urxencia, se comece a tramitación o día seguinte á aprobación da subvención por parte da Deputación. Se non me corrixe a señora deputada, no pleno deste mes non vai ir ainda o tema da aprobación dos POS. Nos preguntamos e dixéronos que posiblemente en marzo irán xa. Si en abril se pode comenzar co tema do Cine París, mellor comenzar en abril e non en maio. Queremos saber se hai algún avance na dotación de DSL ás parroquias de Abelleira e Torea e na instalación do repetidor de televisión en Santa Catalina. Se non se atopa un terreo apropiado e hai unha alternativa que se comentou xa aquí varias veces, que é de levar o repetidor actual, queremos saber por que non se leva a cabo esta acción e se resolve dunha vez o problema. Queremos saber como vai a elaboración dos orzamentos para o 2018, que dean normalidade ao funcionamento deste Concello, que consideramos fundamental que polo menos un ano neste Concello se pudesen elaborar os orzamentos, que nos dera marxe a todos os grupos a facer propostas e intentar acabar ca improvisación e coa situación anormal que levamos vivindo toda a legislatura. Queremos saber se o Goberno ten interese en poñer en marcha a mesa sectorial para a dinamización do casco histórico e se ten fecha prevista para a primeira xuntanza. Vai o Concello arranxar o problema de aparcamento na saída do cruce de Bornalle antes deste verán? Ou o problema vai a continuar un ano máis? Ten previsto o Goberno Municipal ampliar o persoal do gimnasio? A sala de máquinas está prácticamente sempre sin monitor, xa que nin estando a plantilla 100% se cubren todas as necesidades de persoal que ten un centro deportivo como este. No Parque do Furón hai unha farola que cando chove dá corrientazos. Nos columpios segue habendo un ferro chaído bastante perigoso para as crianzas, algo que falamos xa en varias ocasións, polo que rogamos que se revise a instalación eléctrica e o estado dos columpios. E rogamos unha vez máis que se amaña a beira a rúa que pasa por riba do parque. E por último, unha de Fochancas. Rogamos que se arranxen as enormes fochancas na estrada de Canelas en Esteiro e rogamos que se arranxe a estrada de Xalfas, que sobre todo nos primeiros 20 metros está intransitable, así que unha fochanca da rotonda do Encoradoiro que volve a estar ao aire un inverno máis. Nada máis, moitas grazas. Bueno, vamos a ver, con respecto ao 8 de marzo, dende o Concello imos a facilitar que quen queira facer folga que a faga voluntariamente. De feito, este ano, precisamente por ese motivo, o 8 de marzo non imos a facer actos porque no Departamento de Servicios Sociais, que é quen se encarga de organizalos sempre, son todo mulleres. E entón, organizar actos significa que teña que traballar ou que os actos queden sin facer. E entón, precisamente por eso este ano, os actos do Día da Muller, vai haber actos en contra da violencia de género, vanse a facer varias cousas, pero van a ser o día 9 nos días de arredor, vale? Non o día 8 de marzo. Precisamente para eso, para facilitar que quen queira facer folga que a faga. Evidentemente, non imos obligar a ninguén a que a faga, faltaría máis, nin impedirlle a ninguén que a faga, e sí, que na queira facer que a faga, vale? Igual que no caso de servicios sociais en calquera outro departamento. Noitebus para este verán, bueno, como ben sabedes, é complicado porque eso require investimento económico ou aportación en caso de que sea unha empresa pública. Xa estudiamos as dúas cousas e é complicado, de aportación económica difícil. Temos coñecemento do lixo en Ventín en Abelleira e xa o van ir a sacar. O do Pau da Luz estaba pendente da licencia. Esa licencia de obra de Fenosa está pendente, está sin rematar, verdad, Quintela? Como? En que situación está? Podelo explicar? Non sabes agora mesmo. Bueno, pois había un problema con Costas porque querían colocar un transformador abaixo e estaba pendente de Costas, por aí andaba, pero bueno, miro como está últimamente, que movimentos houbo, porque sí que últimamente houbo reunión de persoal de Fenosa
cos aparelladores do Concello, porque había varios expedientes atascados que non tiñan todo o que tiñan que ter, e un deles era este precisamente, e creo que se desatascaron. O sea que miramos e xa vos contamos. Fochanca, sí, contactamos coa empresa, é verdad que me quedaba. Contactamos coa empresa e dixo que a iban a tapar agora estes días, en poucos días que a tapaban. Vale. Das obras ilegais da Creba non sabemos nada. Seguimos igual. Non volvemos a mirar, dende o último mes non volvemos a mirar. Sobre a obra do Cine París, estáse avanzando todo o que se pode avanzar. De feito, xa falamos con arqueólogo para mirar o tema de patrimonio, todo o que faga falta, vale, para ter eso avanzado. Mas estáse coa Diputación, porque nos fixeron requerimentos ao proxecto, subsanación, e estamos traballando nas dúas cousas xa, vale. Así que se está adiantando. Con respecto á DSL de Torea e a Villeira, seguimos traballando nese tema. De feito, hoxe tivemos unha reunión con unha empresa de telecomunicacións, outra máis, e lle volvemos a plantexar. E, bueno, creo que en poucos días imos a ter noticias sobre Torea, polo menos. Non sei se boas ou malas, porque houve unha oferta, unha subvención, e esta empresa fixo unha oferta e iba a comprobar se nesa oferta estaba Torea concretamente. Bueno, iba a mirar os dous, pero sobre todo Torea porque era para poboacións, para núcleos de menos de 300 habitantes. Vale. Entón, bueno, seguimos tendo reunións e a ver que nos comenta esta empresa, pero bueno, con pouco de sorte para a fibra óptica. Nos orzamentos están traballando nas bases de execución e no tema de persoal. Son as dúas cousas cas que están traballando agora, que quedan, vale? Da mesa sectorial do casco histórico, sí, temos interese, pero, bueno, estáse traballando coa asociación do casco e facendo cousiñas, bueno, tan pronto poidamos convocaremos, né? Yo recordarei outra vez. Dime. Bueno, pois cando teñamos outra reunión, cando teñamos outra reunión vos aviso, sin problema. Aparcamento do cruce de Bornalle, hai que volver a recordarlle a Brigada de Obras, isto teño pendiente. Ampliar o personal do gimnasio, Tono. O problema do gimnasio ven polo mismo que o resto dos servicios municipais. Non se pode ampliar a plantilla municipal. Entonces, ampliar o tema de laborales é imposible pola normativa que a nivel estatal. E outro tema, xa pasou co tema dos cursos e volve a pasar como pasaba antes. É dicir, si Sanidade nos obliga a ter un socorrista durante o tempo que está aberta o vaso da piscina, pois son horas que destina esa persoa e non pode destinar a sala do gimnasio. Está restringida a contratación de persoal, polo tanto non se pode ampliar. E, bueno, lle trasladamos tamén a Brigada de Obras a reparacións no furón, vale? Sobre todo da farola, non tiñamos coñecemento da farola, e isto sí que urxentísimo, é dicir, todo é urxente, pero é urxentísimo, vale? Queden corrientazos? Non, xa. Digo que o das fochancas xa están, pero da farola que dá corrientazos sí que non sabía e sí que me preocupa. Vale, entón mañá mesmo que vayan a mirala. Bueno, creo que non me queda nada. Así que, gracias por vir e boa noite. Con isto remata a sesión.